madeira microporforada vai hacia arriba, fai o efecto de chuvia, isto dalle sombra e ao mesmo tempo cae a humedad ao tronco. Entonces, proporcionándolle humedad e riego, vai nos comportar prácticamente como unha seta silvestre. O shiitake é unha seta saprófita que se aproveita de materia orgánica en descomposición, a madeira idónea do carballo. Nos intentamos reciclar, o sea, aproveitar restos de podas, ainda que estos son gordos, eran 3 ou 4 carballos que molestaban e se cortaron, pero os restos son de tamaño máis. Sacar a un tronco destes. Eso, digo, que non fai regla. A mellor nunha florada un sacas medio quilo e outro sacas de 1 quilo. E ao mellor pode ser unha temporada que se non den unhas condicións climatolóxicas idóneas, non te hecho. Podela preparar. Tú podes preparar como preparas outra seta calquera. Pero hai unha moi sencilla que é botar un chorro de aceite na sartén, e botas o seu xamón, unha cebola laminada, un dente de allo, e buscas algo que pique un poquinho, pero sin pasar sin... Unha guindilla pequeniña, unha esquina, unha guindilla. E sin máis. Troceada ben troceada e punto de comela. Nada máis. Tipo de mermeladas de froitos silvestres. Vamos a facer... É o que nos interesa moitísimo. Igual temos... Pero non das tradicionales. De dulces típicos. De cousas que non está vendo hasta ahora no mercado. Para non ofertar o mismo. Sí, que sea diferente, o valor... E que encaixe no mercado. Claro. Non son como isso. A frambuesa para consumir en fresco debe ser fresca. A congelada utilízase moito para facer mermeladas dulces. Perfecto. Porque ao descongelar probablemente o que pase... Se poña fea ou algo? Eso sí, se aplaste, che bote todo o zume e tal. Se estropea, nunha palabra. Entonces,